Ir de vacacións pode ser unha odisea, pero vir a Galicia é como gañar a lotería. Aquí temos paisaxes de postal, comida que fai chorar da ledicia e festa en cada praza. E iso sí, prepárate, porque aquí tempo e costumes teñen vida propia. En Galicia a maleta non se fai, improvísase. Chanclas, bañador, pero tamén plumas e bufanda. Praia sí, pero co paraugas mellor que co parasol. O Google Maps pode fallar. A cobertura é tan caprichosa como unha vaca nun prado alleo. Mellor preguntar, que sempre hai unha señora que che explica todo con precisión divina. Bo día, señora. Son Xusto sabe por onde queda? Ai, miña neniña, mira, San Xusto. Queda, che vas todo recto por aí hasta a casa de Manolo da Concha. Bueno, Manolo xa non está, pero a casa sí. Entonces, despois, todo recto, tira hacia a esquerda, que hai unha farola LED desas modernas, que antes había un eucalipto precioso. Entonces, se tiras á esquerda outra vez, e logo á dereita, e logo á esquerda, vas ver a Concha, que está sacando nas patacas e xa che indica ela. Por certo, ti conoces a Loli, que era dali de San Xusto. Unha vez que te instalas, decides mirar o clima que vas a ter na semana. Pero aquí o tempo ven co modo aleatorio activado. Unha nube por aquí, un raio de sol por alá, e de súpeto un trebón que dura 2 minutos acompañado dunha suave ventisca. Madrugar para facer turismo? Aquí só se madruga para coller sitio na cola da panadería, porque en Galicia cada parroquia ten a súa verbena, e o teu único problema é decidir a cal ir. A que ten orquestra, a que ten polvo, ou a que ten tómbola noria e hinchables do Xabarín Club. E así rematas as vacacións, con máis festas no corpo que días no calendario, e con cara de que precisas outras vacacións para descansar destas. Pero o mellor souvenir non é un imán, nin unha camiseta, é esa botella de licor café que gardarás como ouro en pano. Porque Galicia é así. Ves por uns días e volves cunha vida enteira chea de bonitos recordos. E vos, a que lugar de Galicia vos gustaría ir de vacacións? Leovos nos comentarios.